Pois abrimos xa o noso espazo de entrevista e hoxe vamos a falar da sanidade pública, porque aquí no Carballiño temos unha delegación da plataforma galega SOS Sanidade Pública que pois leva xa moito tempo reivindicando melloras para a nosa sanidade e mañá vai a volver a facer cunha concentración convocada en toda Galicia e que tamén se convoca aquí no Carballiño. Saudamos a un dos representantes da plataforma aquí na delegación carballiñesa, que é Bernardo García. Moi bo día, Bernardo. Hola, bo día, Carmen. Bueno, pois nada, que xa levades moito tempo, levamos todos moito tempo poñendo foco en como está a nosa sanidade e agora pois damos un paso tamén aquí no Carballiño con esta concentración que recordamos vai a ser mañá ás 12 do mediodía ante o Centro de Saúde. Cales son pois os principais motivos que ou as principais causas de que se convoque, Bernardo? Bueno, as causas repítense normalmente, eso non se solucionan as cousas de repente, pero bueno, temos que insistir e por eso se está facendo mañá concentracións en todo Galicia diante dos centros de saúde e diante dos hospitais para facer unhas reivindicacións. A principal penso que son as listas de espera, é algo que todo o mundo se queixa e claro que é fundamental. Ti vas ao médico, tardan X días en darche a cita, despois, incluso cando diagnostica o médico de cabeceira algo, pois, para acceder á residencia ou a outro informe máis detallado, máis científico, tamén pasa moito tempo. Que pasa? A lista de espera mellorouse desde a pandemia? Pois non se mellorou. Os datos que temos aí dice que desde o ano 2019 incrementáronse nun 30% as listas de espera, pasando de 32.800 personas a 46.000 no 2025, non? Por hospitales, por exemplo, no Santiago Barbanza, 219 personas de cada 10.000 habitantes pois experimentan retrasos. En Ourense estamos nun 35,9% de retrasos de atendimento, non? O sea, que fai a administración? Pois, manipula esas listas, teñen un apartado que se chama listas non estruturais e buzóns, o sea, que basicamente dice, bueno, tomanche nota, dice, bueno, váyase usted para casa que xa o chamaremos. Claro, pero eso non soluciona. Os datos son peores logo do que aparecen nos papeles. Sí, son peores e a xente sábeo porque lle repercute personalmente. Eu ainda acabo de encontrar ahora pola mañá unha persona que tuvo unha caída o domingo, foi hoxe ao médico porque lle sigue doendo unhas costillas e tal, bueno, ainda lle dan 2 días máis de plazo para facerlle unha radiografía. Vamos a ver, se é unha cousa importante, logo pode ser tarde. Hai que descartar de que sea, se unha radiografía che tardan X días, logo mellor é tarde para a intervención. E xa non digamos a xente que está diagnosticada con algo que pode ser grave, pois eso hai que axilizalo moito. E isto é como unha pirámide, é dicir, comezamos pola atención primaria e as súas carencias, porque no Carballiño, e tamén non vemos noutros lugares onde tamén hai queixas, pois vemos eso, non? Que os médicos cambian constantemente, que hai falta de médicos, que eles mesmos están saturados e eso repercute no usuario. Está habendo unha folga de médicos que nos apoiamos tamén, que o personal sanitario ten que estar contento para que non se nos vaya para o estranxeiro, porque aquí de Galicia, de España en general, das universidades salen moitos sanitarios, profesionales preparados e tal, que son fichados e vanse para outros países. O sea, eso non podemos tolerar, haberá que lle crear unhas condicións tanto laborales como a nivel salarial para que se nos queden aquí. E logo, outra das cousas que reivindicamos é que se hai unha lei de incompatibilidades que se faga cumplir. Se unha persona traballa na sanidade pública non pode alternar ca sanidade privada porque se presta a confusión e a derivacións non desexadas. O sea, nós defendemos que o Estado debe manter a sanidade pública. Eso é fundamental porque é algo que estamos pagando na nosa vida laboral. Todo o mundo está pagando unha cuota do seu salario todos os anos de 35, 40 anos da súa vida laboral. Precisamente unha das destinos fundamentales deste diñeiro é para a saúde, non?
e podemos, entre todos, podemos ter unhos medios tanto profesionales como de material que non nos podemos permitir se vamos cada un por libre, non? Incluso hospitales que hai privados ou centros privados non poden ter a maquinaria que pode ter unha administración tal. Entonces é fundamental. A saúde é a cousa básica, xa diz o refrán, saúde, dinero e amor, vale? A saúde primeiro. A saúde primeiro de todo, entonces é algo que debemos defender todos os ciudadanos, e por eso facemos un chamamento para que mañá a xente acuda ali, un cuarto de hora, media hora, ás 12 da mañá, diante do centro de saúde, para mandarlle un mensaxe á administración, neste caso a administración galega, que é a que lle corresponde o manteñer os Sergas, o Servicio Galego de Saúde, que é o que nos cuida a nosa saúde aquí en Galicia, para que se invista o que hai que invertir, a aumentar o diñeiro destinado a personal sanitario, a instalacións tamén, pero bueno, xa algunha vez comentei aquí que non se trata tanto de instalacións, porque hoxe hai hospitales, centros de saúde, pois bueno, te vamos tendo. O urxente é eso, sobre todo, listas de espera, o personal sanitario que este contento, para que teñamos médicos que non estemos cambiando continuamente. Porque eu, por exemplo, nos últimos 3-4 anos, a mellor non sei cantos médicos de cabeceira diferentes estiven, non? Claro, non te coñece, entonces ti chegas ali e necesita máis tempo, ten que consultar o teu historial e tal. Cando ti tes un médico moitos anos, todos sabemos, chega, mira, hola, bons días, tal, xa nos conocemos, xa sabe todo o teu historial, é moito máis áxil esa consulta, por exemplo, que claro, temos que procurar que haxa estabilidade laboral. Eso como se logra? Pois bueno, que o personal este contento, que este ben pagado, as gardas. É importante que non teña traballo, garda, volver a traballar ao mellor, porque claro, eso non rinde. Personalmente non hai que nos soporte, un día pode pasar, pero... Bueno, falábamos da atención primaria, pero logo está o que decías tamén, non? Os especialistas, as consultas de especialistas, ou as listas de espera para cirusía, pois tamén cada vez son máis largas. As cirusías tamén se retrasan moitísimo. Teño por aquí datos de que, bueno, bótase en listas de espera máis de 70 días, cousas que requiren celeridade. Non vamos a por casuística, porque todos coñecemos casos particulares de xente que se chegou tarde ao diagnóstico e que usoulle problemas e incluso poden ser mortales por non o atender a tempo, cousas que terían solución. Por eso que hai que discriminar tamén. Por exemplo, temos información de que as urxencias de Ourense colapsanse moitas veces, porque, claro, a mellor aquí en Carballiño poñenche a ambulancia rápido, derivante a Ourense, chegas ali, no triaxe, botas 3 horas esperando que veña un cardiólogo para diagnosticar algo que pode ser grave, que te mandaron daqui un médico de cabeceira con problema de corazón, pois non é só a ambulancia funciona ben, vale, chegan, mandante rápido e tal, pero chegas ali e botas 3 horas esperando que aparezca un médico que diga, oye, pois isto é grave, hai que esperar ou hai que facer isto ou aquilo. Neses casos é onde se producen a mellor mortes, etcétera, por falta de unha rapidez nun momento. Compren máis médicos en urxencias no hospital, é algo que os de Ourense é un dos sitios que peor funciona eso, non? Todos temos experiencias personales e incluso familiares de como funciona isto. Entonces, compre investir máis e racionalizar os recursos. Moitas veces é cuestión de organización. Como nun servicio de urxencias non hai un cardiólogo, un traumatólogo, ten que estar sempre, porque as derivacións veñen, os casos graves veñen basicamente por aí. Cousas que non poden esperar. E logo hai outras máis, digamos, non tan urxentes, pero acabo de encontrar unha persona hoxe que tuvo unha caída e tal, ainda hoxe vai ao médico porque non lle pasaba o dolor, ainda lle dan 2 ou 3 días máis para facer unha simple radiografía.
é unha cousa fundamental. Bueno, que esa é outra, que tampouco pola tarde, se che pasa algo aquí no Carballiño, colapsamos tamén as urxencias porque non temos ese servicio, por exemplo. Claro. Logo, hai outra cousa que son as camas hospitalarias. Vamos a ver, a veces está saturada a residencia, hai que ter uns recursos, digamos, para xente que non é urxente que este na residencia ocupando camas, porque a mellor xa está diagnosticado, hai un tratamento, para iso hai que potenciar máis o servicio ADO. ADO é hospitalización a domicilio, que é un personal sanitario que vai ao teu domicilio, ti tes que tomar unhas pastillas, fai un seguimiento, a ver se a cousa vai ben, vai mal, bueno, e ter a mellor outras nos servicios de urxencias de cabeceira de comarca, a mellor ter unhas cuantas camas, eso habería que pensalo, ter unhas cuantas camas para non ter que mandar a residencia xente a mellor que ten que estar en observación, vai saturar camas que eran necesarias na residencia, non? Máis urxentes. Bien, todas esas cousas é o que hai que valorar e no que hai que investir, non tanto en facer edificios suntuosos, destruir ou abandonar os que temos para, digamos, sin mellorar. Entonces, o principal é atención as listas de espera, solucionala con recursos así, económicos, con personal. E outra cousa tamén importante, o das incompatibilidades, que o personal que traballa na tal, máis que nada tamén porque hai moita xente que afixo a carreira, ten enfermeiro e médico, e logo non ten plaza porque, bueno, neso hai alguén que ocupa dúas, traballa nunha privada e nunha pública. Pois de todo elo se vai ou todo isto motiva esa concentración, recordamos mañá, Bernardo, ás 12 do mediodía diante do Centro de Saúde do Carballiño, igual que diante dos hospitais e centros de saúde de toda Galicia. Ali vamos a estar logo para reclamar pola nosa sanidade, que, como decíamos, pois o principal ben que temos. Graciñas, como sempre, pola visita, bueno, animamos a xente a que acuda a esta concentración mañá. Ali nos vemos, Carmen.